Feijóo culpa aos cidadáns de xenerar aglomeracións nas vacunacións masivas. Feijóo culpa a Portugal dos rebrotes en concellos do sur. Feijóo culpa o Goberno das novas medidas restrictivas que tome a Xunta ante a COVID. Feijóo culpa os cidadáns dos rebrotes. Feijóo responsabiliza o Goberno pola espera en atención primaria. Feijóo acusa a oposición de poñer en risco a sanidade. Feijóo responsabiliza os universitarios do aumento dos casos. Feijóo atribúe ás familias a disminución do uso do galego entre os nenos. Feijóo culpa a crise do aumento de horas lectivas. Feijóo culpa a cidadanía do repunte do coronavirus en Galiza despois do Nadal. Feijóo acusa a oposición de mentir no baleirado dos encoros. Feijóo culpa a industria do baixo crecemento económico. Feijóo culpa a unha transición ideolóxica abrupta do peche das Pontes. Feijóo culpa o Goberno dos problemas da industria. Feijóo culpa a Alcoa e a Navantia do parón económico de Galiza. Feijóo tamén culpa a Alcoa da perda de incentivos eléctricos que aboca o peche. Feijóo culpa a Zapatero do prezo da luz e rexeita por insolidaria a tarifa eléctrica galega que pide o BNG. Esta noticia non é do ano 2009, é do ano 2021, señor Feijóo. Feijóo cree que o BNG e o PSOE son os responsables da crise industrial de Galiza. A Xunta culpa a Portugal e o mal tempo dos incendios. Feijóo culpa a Cataluña pola pugna autonómica pola financiación. Feijóo culpa da quebra das caixas aos directivos. Feijóo culpa o Banco de España da ruína das caixas galegas. Feijóo culpa a Vox da entrada do BNG no Congreso. Podería seguir durante horas,